Bueno, que estamos todos da peña da primitiva. Estamos todos, sí. Vale. Vamos a ver. Xunteimos aquí, diré del vos. ¿Por qué? ¿Por qué xuntamos a peña da primitiva aquí? Vou vos dar unha noticia que va a desmexar Freixené. Da noticia... Tocounos por fin a lotería. Tocounos por fin a lotería. Tocou, non botemos as mamparas al vuelo. Pero tocou ou non tocou? Tocare... Levamos 10 anos xogando 1000 euros a semana primitiva. Efectivamente, levamos na peña xa 10 anos xogando 1000 euros todas as semanas. E aí estamos, non? E sabedes que eu sello a primitiva todas as semanas. E esta semana tamén a sellei. E non vos poñades nerviosos que estou bastante, vale? En principio non tocou o noso boleto. Non tocou, non. Non tocou. Pero non sei como eu o viernes, eu particular, tiña un euro no peto e dixen eu, vou botar unha simple, pero que nun co fago, pero dixen eu, un euro que tiña e dixen eu, vou facer unha apuesta sencilla. E tocou a mí en particular. Casualidades, Que cousas, verdad? E 100 millóns de euros. Na miña, na particular, Que dixen eu, tiña aquí un euro, como a tonto, que... Pero a miña, non a da peña non tocou xa rompín. Pa que como non tocara, pa que vou andar con ela? E tocou a miña... E, bueno, 100 millóns. Todo o que veña é bom, non? Sí, claro. É bueno, non... Non vos deixo moi contentos tampouco, por mi, non, pois. Cé millóns. Así que... Teñen ustedes unha peña da primitiva? Sí, temos. E usted selló un boleto pa usted, tocaron 100 millóns de euros e na dele non tocou nada. Que cousas pasa, eh? Habíame colar a min polo carallo, eh? A ver unha cousa, a ver unha cousa. Non me... Xa vos estou vendo, xa vos estou vendo. Xa... Non me importa. E o amistad vosa vai por encima de todo. Vou facer unha cousa. Mitá pa min, mitá pa vos. 50 millóns pa min, 50 pa vos. Bien. Sí, por que? Oye, tocou... Non, tocou a min, pero... Un detalle cos amigos. Porque non vou quedar con todo, non? Que bonito, eh? É por amistad, eh? Sí, por amistad, sí, sí, sí. Tocou o presidente da peña no boleto que sellou pa ele. No meu particular, sí. E o que é de un é pa todos. E reparto mitad pa min e mitad pa vos, pa que non... Mitad son 50 millóns, non? Por amistad que nos une, non? Por amistad, 100 millóns que lle tocaron a usted, non? Sí. Hai que ser tamén espabilado, bien, correcto. Yo xa vos vexo por onde vades. Me dá, me cago la mar, me dá igual, pa que vexades, quedo meu con 20 millóns na máis e 80 pa vos. No, igual tampouco che debe dar o que ter medo é que che partan as pernas, non? A ver, que tocou no meu particular e estou guardando 80 millóns pa vos e 20 pa mí, joder. Quedando 80... É tontería non dar 100, Total, tanto 80 son os seus amigos. Xa vos estou vendo por onde vades. Pásame isto por honrao. Sabedes unha cousa? Non quero nada. Os 100 millóns pa vos. Todos. ¡Bien! Non os quero. Prefiero a vosa amistad que os cartos que me tocaron a min, Vale, todo pa vos, os 100 millóns. Venga, tomado o boleto. Me xa de nel. Aí ustedes. Chao. Alegría, ahora va a descansar. Madre que te parió. Ahora sí, a lo van os cartos, a lo van os 100 millóns, quedáis sin nada. Estará contento. Estará contento usted, hombre. Eu estou, pero eles tampouco iban tan contentos para levar 100 millóns. Son figurantes de público que lle queren. Non se lle pode pedir máis. Non se lle pode pedir máis. Ni unho agora. Non era Luis Tosar. 100 millóns que tiña eu, e pola súa culpa... Estará contento. Al final non che saliu ben o conto de todo. Que conto? Estuve en un momento que casi te cría. Que conto?
O de cada coboleto era teu e non era deles. Pero é que o boleto era o meu, que me tocou o meu. Sí, hombre, sí, sí. Que non volva a ver a miña familia, tocaram o meu. Daquela usted é tonto perdido, eh? Eu pensei que querían gañalos e tal, pero se tiña 100 millóns, que carallo reparto con eles? Usted é tonto perdido. E agora que? Que? E agora que? E agora que? Agora outro viño, tomamos outro viño.